Vexo que tomas pastillas nutritivas laranxas. A min gustanme máis as violetas. Temos sorte de que o grande ordenador se encargue de todo. Gloria ao grande ordenador! Vostede tamén vai á elección do científico do ano? Pois acompaño. Non hai dúbida de que o doutor Xe volverá a ganar. É tan admirable. Non me extraña que o grande ordenador o elixira de primeiro axudante xefe. Desarquiváronnos. Mirade, respiramos ao aire libre. Jin tiña razón. Ben merecía o premio de científico do ano. Crear unha distracción ao levarlle algo de comer. Acudídeme, non quero que me coma. Réndome, eu réndome. E por ese motivo hai que construir unha presa para poder regar as leiras. Que opinades? Si, se esa é a vosa vontade. Imos acabar todos fritos como chourizos. É o fin do noso reino. Expulsar todos los humanos. Expulsar todos los humanos. Ataque ideal calculado. Un intruso. VIP. É o axente Jin 120452. A todas as patrullas intercepten o axente Jin 1.